Bueno, disfrutaron de los panchos. Encántalles, están aí abanicando. Me imagino que é das vosas cancións favoritas, non? Si tú me dices, ben, bailástela algunha vez ou que? Ti non eres bailón? Nunca bailaches? Vostedes sí que bailaron Si tú me dices ben, non? Claro, hombre, a do abanico seguro que sí, xa, mira, os calores que lle entran solo pensar ás veces que se arrimou con Si tú me dices ben, como ten que ser, e que se sigan arrimando, sempre, inda que vayamos, inda que estemos xa prácticamente no brao, hai que seguirse arrimando, e se se suda, que se sude. Vamos ao conto. 1, 2, 3, 4, vos non que sodes moi noviñas, pero ti tócache. Queres xogar? Sí, vente para acá, por favor, vente para acá. Aquí a miña dereita. Chamaste? Aurora. Aurora. De onde ves, Aurora? Ponte do Porto, Camariñas. Ponte do Porto, Camariñas. Moi ben. Pois vamos chamar a Diego Candal a ver onde anda. Don Diego, vente para acá, por favor, aplaudidelle tamén. Benvido. Ti de onde ves, Diego? Da Coruña. Da Coruña, moi ben. Bueno, pues vamos presentar a tres mulleres que tamén teñen que xugar necesariamente connosco. Chámanse Esther, Natalia e Ivana. Por favor, adiante. A min é que me dá terror, porque claro, estas son as tarxetas de presentación, pero despois están as tarxetas das preguntas. Non quero nin velas, porque xa saben que estas fanas o equipo de guionistas, e, bueno, pois son daquela maneira. É a ITV do amor. Pode pasar de todo. Aquí estamos. Que tal, Esther, Natalia, Ana, todo ben, sí? Alégrome de tervos aquí, sodes estupendas, algunha delas ten que ser necesariamente aquí a parella de Diego, será Aurora que trate de averigualo, porque se xoga competindo con Diego, pois unha estancia fantástica na Illa da Toxa, concretamente no estupendo Hotel Eurostars, vale? Pois vamos comezar. A primeira na fronte, a ver, sabemos que vos coñecestes nunha discoteca, eso sí que o sabemos, pero que lle chamou a atención de ti a Diego cando te viu ali, Esther? Que levaba unha camiseta do Celta. Bueno. Natalia? Os ollos. E Ana? Son Ivana. Perdón, é que solo tes así e tal, e eu solo vía Ana. Son Ivana. Os meus tacóns que levaba. Os tacóns que eu levaba. Os tacóns. Você tamén levas unha boa ración de tacón. Pequeniños. Disculpa, Ivana. Bueno, vamos a ver. Camiseta do Celta, ollos e tacóns. Diego, que che chamou a atención da tua moza cando a viches na discoteca? O guapa que era. Evidente, no, pero é que en calquera caso sería verdade. Claro, efectivamente. Para iso está aí Capelán aí reafirmando. Calquera das tres quitado un accidente levan moza para toda a vida, Desde ese día na disco ata que tivestes bamboleo, canto tempo pasou? Un mes. Máis ou menos, un mes. Un mes para bambolear. Natalia? Unha semana. Carai, dun mes a unha semana hai che diferencia. Ivana? Medio ano. Moito tempo. Moito tempo, non vou preguntar quen tivo a pan seco aí ou a pau. Un mes, unha semana, medio ano. Desde ese día na disco ata que tivestes bamboleo, canto tempo pasou? 4 meses. 4 meses. 4 meses. É un tempo... É prudencial o tempo, sí? Bueno, hai opinións no público para todos os gustos. Cal é a maior alegría que lle podes dar a Diego, Esther? Que estou preñada e vou ter xemelgos. Outra con semelgos que quería aquí a nai do bailarín. Natalia? Co chamen dunha serie de televisión para ser actor. Para ser actor. E ten cualidades, por certo, sí? Ivana? Que nos tocase a lotería. Bueno. De todo, para todos os gustos. Esther que lle anuncie que vai ter xemelgos, Natalia que o chamen dunha serie para ser actor e Ivana que lle toque a lotería. Bueno, cal é a maior alegría que che pode dar a tua moza? Que me faga un bo plato de comida. Xa vedes, algo bastante máis sinxelo.
Bastante máis sinxelo. Ti non cociñas nada ou que? Sí, tamén, sí. Ah, bueno, o sea que é recíproco, Pero non? é la mellor. Ela moito mellor. Bueno. E por que motivo, ti como vas a todo isto, Aurora, querida? Vexo difícil, Velo difícil. Descartaches algunha? No, de momento non. De momento non. Difícil, hoxe sí que está moi complicado. Eu sabes que miro para todo, non? Xa, Que me xa. fixo en xestos, en todo. E ainda non... Pero vamos, que uno non saiba é o máis normal do mundo. Por que motivo deixaría Diego un foguete a medias? Fíxolle gracia a pregunta, eh? Ven aquí, ven. Sí, ven. Ven. A ver, un micro, Damián, que lle vamos preguntar a... Eu non sei se real... Eu non sei se real ou imaginario, eh? Cantos anos tes? 22. No, entón é real. Ti por que motivo deixarías un foguete a medias? Non sei, eu... Non sei. Sabes que te puxeches colorado, a que Sí, sí? sí, sí. Vaste ver na tele, vas dicir Piñeiro bandido para que me subiches ao estrado. Sí, eu... Ti por nada deixarías Non, a medias, non? non. Non hai nada tan importante. É moito choi. Gracias. Vente, Damián, vente, toma o micro. Eu xa non sei onde iba todo isto. Estaba che preguntando a ti, Esther. Sí. E xa me contestaches ainda non, non? Pois veña, é o teu tempo. Porque está a chamar a súa nai por teléfono. E entón deixaría o fogueteo a medias. Moi ben, Natalia. Polas ganas de mexar. Hombre, algo orgánico, en fin. Ivana escacha coa risa. Diego non deixa nada a medias. Non deixa nada a medias. Imos preguntarlo a él, o tal Diego, por que motivo deixarías un foguete a medias? Por ningún. Nada. Nada. Atendede, queridas, por nada. Bueno, aí coincidiría con Ivana. Esther por unha chamada da nai, Natalia por ganas de ir ao baño, en fin. Ivana dixo que non o deixaría por nada. Con que palabra te definiría Diego na cama, a ti, Esther? Cunha serpe. Cunha serpe. Sí. Eso é bo? Sí. Natalia. Con unha gata. Eso é bo tamén? Sí. Sí. Quen cantaba o da gata? Ivana. Cunha leoa. Unha leoa. Serpe, gata, leoa. Con que palabra definirías a tua moza na cama? Activa. Activa. Sí. Serpes, gatas, leós tamén poden ser moi activas. Aurora, seguimos despistados, claro. Sí, non? Que mo complican, né? Complícano moito. Non sei, están xogando despistes e... Pero ainda non lle cachei ni unha mirada que as delate. Nada. A ver si con esta. De que plan de fin de semana se escaquea sempre Diego? De ir a tirar a chave. De acompañarme. Porque a ti gustache xogar a chave. Pensei que a chave só xogaban os xubilados ali. Non. Xoga todo o mundo a chave, sí? Moi ben. Natalia. De ver os meus pais. Claro. Ivana. De ir ao cine. De ir ao cine. Que mo diga el. Vamos a ver, si é de acompañala a xogar a chave, de ir ver os pais, de ir ao cine, de que plan de fin de semana te escaqueas sempre? Las misas. Pecador. Porque ela vai a misa, e ti non. Eu rezo na casa. Sí. Rezas na casa. Moi ben, moi ben. Hai telemisa. Por internet. Había que inventar algo así, non? Cal é a vosa postura infalible, Esther? A da marmota. Esa é nova da marmota, só coñecemos esa película que volve a reempezar continuamente, non? Sí. Será de quedar dormido ou... Non sei. Non o podo explicar. Tampouco pode contar, é que iso queda todo para ese especial bamboleo que algún día faremos. Natalia. O 69. O 69. Esa soa máis. Ivana. O candelabro. Cuidado con el fuego,
A ver, ese ten que ser con extintor polo menos. Non andar xogando como charros. Tampouco podemos explicar, claro, non? Non. Bueno, pois, cada un que imagino que queira, Marmota, Natalia, di que 69, Ivana que Candelabro. Cale a vosa postura infalible, Diego? Bueno, penso que todo o mundo sabe, non? O helicóptero, claro. O helicóptero. Todo o mundo sabe o do helicóptero. É o preferido de todo o mundo. Sí, sí. Te está lo pasando ben, non? Sí. É que vexo a amiga Aurora que está aí concentrada a veces sufrindo, non, porque isto en definitiva é un pasatempo, é unha brincadeira que din os nosos queridos amigos portugueses que cada día vennos máis, e seino porque saben que ando por o país e mándanos sempre moitos cariños para todo o equipo. Cal foi a situación máis emocionante que viviches con Diego, Esther? Ir en helicóptero. Bueno, sería para practicar a postura. Claro, para sacar o carné para despois. Outra coincidencia aí. Outra coincidencia aí. Natalia? Ir de cruceiro. Ir de cruceiro foi emocionante. Non habería temporal ou esas cousas? Non. Ivana? Ir en avión, Ir en avión foi emocionante. porque era a primeira vez. Xa. Bueno, helicóptero, cruceiro, avión, trátase todo de viaxe. Cal foi a situación máis emocionante que viviches coa túa moza? Cando conseguimos o noso can. Que bonito. Venga. Pero porque o adoptastes, o mercastes, o lo regalaron, o que? Non o regalaron, eu cheguei a casa e estaba ali o can, agardando por min. Sí? Como se chama o can? Trotsky. Trotsky. Moi ben. Bueno, a elas non lle preguntamos para non dar pistas, a él sí que lle podemos preguntar porque él teóricamente non minte nunca. Bueno, aquí non pode mentir na resposta. No nome do can sí, por eso danos igual, pero no que contesta non pode mentir porque teño aquí as súas respostas. Cantos minutos, horas ou días hai que botastes o último foguete? Somos curiosos. Hai 2 días. Hai 2 días. Natalia, 12 horas. telas contadas. Home, Ivana, Fai un día. estou botando contas, foi vendo o luar. Ivana, perdona, dime. Fai un día. Fai un día. Moi ben. Dimo ti, cantos minutos, horas ou días hai que botastes o último foguete? Pois fai un día. Fai un día. Terceira coincidencia con Ivana. Moitas coincidencias. Moitas. Esther dixo 2 días, Natalia 12 horas e Ivana un día. Están xa as 10, non? Bueno, pois se están as 10, non che podía, teño de reposto. Non fago, vente para aquí, Aurora. Ven, que queres? Que invente unha? Por probar. Non me deixan. Non me deixan, senón podría Ese preguntar. ten que ir para o programa ese late night. Oi, das 2 da mañá. aí deixademe improvisar, por favor. Aurora, nin idea, verdad? Nada. Direi un así. Aurora de Ponte do Porto, é así. Quen das tres crees que a moza de Diego, moza ou... Bueno, despois le preguntaremos se é a súa moza, se está casado, se non está casado. Eu diría que Esther. Ti dirías que Esther. Púxose moi seria Natalia, ti xa está, xa dixeches Esther, ahora xogo eu, que dá igual o que diga. Vou descartar a Ivana por tanta coincidencia, pero igual non. E voume quedar... Non miro moito para as caras. Vou quedar con Natalia por o seria que se puxo, pero agora no último momento. Se xogase eu, por o último momento. Se xogase eu, diría que Natalia. Pero ti xogas e crees que é Esther, vale? Vamos a preguntar ao público. Os que crean que é Esther, digan eu. Uns poucos, 15. Os que creen, como a min, que é Natalia, digan eu. Creo que somos maioría. E os que creen que é Ivana, digan eu. Bueno, tamén hai aí un 50-50, non? Querida, querido, a buscar a túa rapaza e agora nos contades un pouco da vosa vida. Será Esther, como di Aurora, que é quen concursa? Será Natalia, como digo eu? Ou será Ivana que nos engañou a todos? Volve para atrás. E vai ser Esther. Para disgusto deles, Esther. Vente para acá, Esther. Hiciéstelo muy bien. Hola, ¿cómo estás, querida? ¿Qué tal?
Ben vida. Por que te decantaches por estar no último momento? Que foi o que... Porque iba dudando, en plan, cando lle preguntaban, dixía como que vão pasar desapercibida, dicindo que isto... Sí. E así. Natalia para mí non era a miña preferida en canto a afinidade, pero como quedou tan seria así ao final, digo, vai ser ela. Coñecedes a Natalia Ivana ou de nada? Sí. Son da familia, non? Son amigas. familia, sí. Sí? Oye, fixéstelo fantástico, fixéstelo moi ben, moi ben. Tamén, pero aquí a nosa amiga Aurora estivo moi aguda. E queridos, vais a levar ela o premio. Isto é un xogo, e é así. Felicidades, Aurora, que o disfrutedes ti e quen queira que vaya contigo, vale? Vale. A tocha que te vas.